Acabamos de manter unha videoconferencia, unha xuntanza co Concello de Santiago, coa empresa municipal Tusa, para falar novamente da estación intermodal de Santiago, na que constatamos o avance desa estación de autobuses integrada a estación intermodal, que xa cada o 70% o noso obxectivo na xuntanza de hoxe e, xunto con Tusa, a empresa municipal do Concello de Santiago, ofrecer os mellores servicios na futura estación intermodal. E por eso acordamos que unha folla de ruta para asinar este mesmo mes de xuño ese convenio para ofrecer os mellores servicios na estación de autobuses integrada na estación intermodal para que Tusa poda licitar e contratar esos servicios de cafetería, de limpeza, de seguridade e de informática para ofrecer os mellores servicios na estación intermodal e, polo tanto, cando rematen as obras da estación de autobuses integrada na estación intermodal, que agardamos que sea a principios de outono, teñamos todo preparado e encarado para a posta en servicio da estación de autobuses. Polo tanto, preparándonos dende a Xunta de Galicia para ese gran xacobeo do ano 2021 e unha nova estación de autobuses na que incrementarán o número de usuarios acadando pois uns 2 millóns de pasaxeiros ao ano, polo tanto un 10% máis dos usuarios que ten a día de hoxe.